Ben, pois, benvidos, benvidas, compañeiros, compañeiras, seguidores do De Parola a un novo episodio no que estamos aquí un sábado ás 11 da mañá. Non poderíase considerar madrugón, bueno, xa eso podedelo medir vos e dicirnos se somos procrastinadores ou se traballamos para darvos o mellor contido que podemos. Hoxe vou falar de discusións en internet, moi interesante, un tema que a todos nos interesa e que o salseo sempre está ben velo na TL de Twitter, non? Pois a min o que máis me molesta das discusións en internet é que a xente dá por sentada moitas cousas. Quero dicir, ao final, a persoa que te está insultando, por exemplo, se tú subes unha, que sei, retuiteas ao blog e dis, oe, que xente máis boa, que ben o están facendo, están na oposición, pero parece que estuveran no goberno. E ven un e di, eres un socialista de mierda indepe que cree que Galicia debería ser independiente dentro dunha república federada con Europa e que además non estaría de máis que estuvera asociada con Portugal de unha maneira que nos levase ao comunismo para conseguir por sempre a pobreza de todas as cidades, povos, vilas que forman Galicia. Eso é o que esa persoa está proxectando en ti para insultarte desa maneira. Eu creo que desfogarse nun discurso que leva ensaiando na súa cociña durante meses. Eu creo sinceramente que é así. Quero dicir, eu ahora mesmo non recordo se me metín eu voluntariamente nunha discusión así moi salseante de Twitter ou de outros lados, porque non, quero dicir, creo que non sacarei nada bo. Esta é a verdade. E se o fixen, pido perdón pola incoherencia deste momento, pero creo que son moi pouco sinceras e que se saca moi pouco. Bueno, isto non é ningún segredo. A min faloume onte unha persoa por Instagram porque eu subín unha foto de Roma Gallardo. Puxenlle un circulito e dixenlle subnormal. Bueno, pois agora vos explico. Eu non lle chamei a Roma Gallardo subnormal por ter unha ideoloxía determinada. Porque tú podes ser un liberal, como é el, que di que non é sospeitoso ser de dereita, pero bueno, igual habría que medilo eso. Pero a min parece un subnormal porque ahora mesmo estáse vendendo polas televisións adiante cun discurso intentando representar os youtubers que se marchan pa Andorra, que é dicir, o home está facendo caixa, gañando visibilidade a costa de que agora mesmo non pode ir á rúa a interpelar a nenas e preguntarlles por que é feminista e sacar o peor das súas contestacións, non? Pois aquí faloume un amigo, un seguidor meu que, bueno, eu coñecía así de vista. Bueno, pois ese é un normal que eu lle puxen a Roma Gallardo, pois díxome que eu debía ir á miña aldea a escoitar os meus avós. E eu preguntei, quero dicir, eu se vou á miña aldea a escoitar os meus avós son máis listo ou máis tonto según tú, para que mo aclares, basicamente. Bueno, díxeme, pregúntalles polo aforro, polo traballo duro, por inversión, e así igual comezas a valorar os discursos de Roma, que un tío campechano e razón non lle falta, e a Gisbert, e a Rayo, e a Bas, bueno. Quer dicir, xa me quería vender a toda esta vaina, este grupo de xente que anda ahora mesmo lucrándose de exhibir o discurso liberal de os impostos e tal e cual. O tipo viña cun discurso tan feito, Martín, que non me deixaba decir nada, que decir, era mensaxe tras mensaxe tras mensaxe, e eu, pero, por favor, a ver, que me estás dando moitas cosas por sentado, e di, é que os autónomos, que eu son autónomo, eu cobro moitísimo, e pago o Estado, non sei que, e eu porque crees que estou en desacordo con que se baixe a cuota de autónomos, non sei, estás dando moitas cosas por sentado, e dixen, mira, se te queres desfogar, mastúrbate, e xa outro día con calma si queres falarme. E bueno, un pequeno resumo desta discusión de Twitter interesante, Martín, e se queres non prometades en esta discusión, ou polo menos non deades tantas cosas por sentado, debatamos con tranquilidade. Se me queres chamar socialista, por faino diante dunha sidra que se leva todo mellor. Aquí vai un novo episodio de De Parola. Si sacáis uno, patáis con nosotros. Yo soy el alcalde. ¿Cómo te apellidas? Jacome, sí. Muy bien. O sea, para trabajar en la Diputación es tan importante estar preparado como tener amigos en el PP. Más bien lo segundo que lo primero.
Vamos contratar a orquesta e que vayan tomar un pinche. Tú flipas, nena, tú flipas. ¡Te teño que decir! Ben entón, Martín, como estás? Que tal? Moi ben, diría, moi ben. Que che pareceu? Dende aquí estou dando por sentado que che gustan as fotopés, así que alónxate de min, Iván. Vale? Alónxate de min. As fotopés, quero dicir, é unha cousa que traballo moito, sí, efectivamente, sí. É unha cosa que traballa moito. Bueno, pois a xente, ao final a xente pois Sí, ten as súas movidas e decide pois coller o primeiro que pilla e contarche a súa E vida. botarlle, efectivamente. Sí. Si queres vamos coas novas de hoxe, pareceche? Pois imos coas novas, ademais que hoxe traio xo super mastigadiño. Fantástico, fantástico. Imos ca sintonía. Pois sí, imos ca sintonía maravillosa Sí. que xa está aí de fondo. Sí. Eu traoche o canon, o meu programa canon dos últimos tempos. Obviamente ten que haber cupo COVID, como xa falamos no anterior programa. Efectivamente. Eu nas novas que traio son únicamente dúas, cubrindo o cupo COVID e o cupo Ourense. No cupo COVID, bueno, pois dinos nos diario que estas semanas coñecíamos que, bueno, Portugal está como está, ven de solicitar pois certas axudas á Unión Europea e demais países membros, países que están á espera de que Portugal pois faga unha selección e diga precisamos isto e aquelo. Entón, tense realizado contactos entre a Xunta e Lisboa para avaliar o traslado de pacientes COVID do norte de Portugal a Vigo, que xa afondaremos sobre isto, pero pareceme curioso porque somos nós, en fin. No cupo ourensán, pois aumentan os delitos por ideoloxía, racismo e xenofobia e, como non podía ser menos, pois la orensanía estamos a cabeza ata neso, porque sí, porque somos xente de carácter. Efectivamente, porque hai que dar cosas por sentado, non, Martín? Efectivamente, así que se me contas ti, eu xa cubrín o meu cupo. Sintonía. Toni. Pois eu traio tres, este é de Praza.gal, e a Audiencia de Lugo arquiva o caso que empurrou a Besteiro fora do liderado do PSDG ao velo paseado en meras sospeitas. Bueno, aparte de todo o que tería que ver, que é algo que non coñezo tanto porque non o seguín, bueno, ese caso no que ele estuvo implicado por lo que foi imputado e investigado, este home, Besteiro, que naquel momento eu non estaba moi metido na política galega cando estaba el, pero este home estaba destinado a ser o candidato do PSDG ás eleccións do 2016, que finalmente foi Leiceaga, non? Cousa que cando eu o vin, cando foron as eleccións do 2016 na campaña, eu notaba, quer decir, podíase ver que Leiceaga era un candidato buscado rápido, quer decir, con todo o bo que ten Leiceaga, que é un tipo sabido, tipo que coñece e que do que se pode aprender, Leiceaga non é o mellor candidato do mundo, quer decir, ao final os candidatos son os que son puro marketing e son xente que inspira algo, Leiceaga por non era e este home pois foi apartado da dirección do PSDG por iso mesmo. Xa me estou alongando moito, rápido que as seguintes. Outra vez Praza. A Xunta fixa a principios de maio o remate da vacinación fronte a COVID en maiores de 80 anos. Isto sona moi mal, pero realmente hai unha apreciación abaixo que diremos despois do obxectivo que ten a Xunta con respecto a isto. E, por último, outra noticia máis que parece super épica, pero realmente non é tanto, e é no Nós Diario falan do ciberataque contra o Parlamento con centos de correos antivacinas. Falaremos desto de seguida para deixarvos claro como de épico é esta noticia. E ata aquí as noticias de hoxe. Pois, mira a barallada aquí. Está aí xa. Nosas caras. Que ben, que fantástico. Anda a barallada por aquí pululando. Sí.
Pois sí, se me comentas outras vacinas, Ah, sí, pois vamos alá. porque penso que en primeira instancia, cando nos falamos por primeira vez, non falábamos de tempos tan alongados, pero bueno. No, de feito non o son. Quer dicir, non o son Ajá. porque eu xa o lin onte, porque de feito nas redes da Galega, no G24 nas stories, aparecía así e eu dixen, carai, ainda son datas considerables. Estáme fodendo. Estáme fodendo un poquinho, sí. E Estáme fodendo. despois a miña nai aclaroumo dicindo que la viro máis completo que esa era a peor das expectativas de Feijóo. E dicía Feijóo que, bueno, só co volume de vacinas contra COVID de Pfizer que o goberno central vende confirmar a Xunta que recibirá en marzo, que son 113.000 doses, a previsión do goberno galego é que a finais de marzo estean vacinados a metade dos maiores de 80 anos e todos a principios de maio. Un ritmo que podería mellorar se chegan máis vacinas, cousa que se dá por sentado que sí, por lo menos máis que Pfizer van chegar, ainda que non sexan, por exemplo, a AstraZeneca, que non se vai utilizar para persoas maiores de 55, que xa baixaron máis o baremo. Estas, pues esta Moderna, supónse que a de Johnson & Johnson tamén vai chegar, e si con estas teñen estas previsións, supónse, e el tamén o Feijóo cree que os maiores de 80 anos estarán vacinados antes, supoño que en abril ou cousas así, que ainda así, bueno, podría ir todo máis rápido, pero tamén as vacinas chegan cando chegan. Pero bueno, tamén hai que dicir unha cousa, e a min se me critica, por fantásticamente, a Xunta non o está facendo mal en tema vacinación, quero dicir. É que é un bo xestor realmente. Un bo xestor, ao final hai que reconocerlo. Realmente. Xestión. O feito de que nos poña, no peor dos casos, de, a ver, imos ir pouco a pouco, o mellor acabamos en agosto, pero tranquilos amigos e amigas, Galiza, que é o peor dos escenarios. Seguramente acabaremos en decembro. Todos vacinados, pero é que moita broma, pero o tío de xestionar sabe, De xestionar sabe. No, vamos a ver, outras cousas non, pero bueno, neste sentido, pues máis ou menos. Xa, a ver, de momento outra cousa non podes facer. No, claro, tamén é verdade. O que non vai facer é Feijóo coller un tándem, coller a Alfonso Rueda e veña, imos buscar vacinas a San Petersburgo, ou eu que sei. Claro, eso ao final non o vai facer. Alfonso Rueda e a conselleira do Mar, que me foi moita gracia esa muller. Non sei por qué. Por exemplo, sí. Unha muller moi afable, quer decir, a conselleira mala, e non sei que Quintana se chama, e os tres no tándem en busca de vacinas polo mundo adiante. Sí. Contame algo aí, Bertín. Pois sí, pois a ver, se falamos de vacinas, contoche o cupo COVID, que me parece curioso, pois Portugal, pois os amigos están como están, están un poquiño bastante fodidos. Entón claro, pois a ver, Unión Europea, que acontece aí, precisamos de axuda, unha pouca de axuda. Entón claro, pois están elaborando a ver que necesidades, que por onde se pode axudar. E pareceme curioso que saíamos nós que de axudar, obviamente, de axudar al prójimo e axudar ao portugués sempre, inda con máis razón e con máis cariño, pero como dicía a noticia, para nun hipotético traslado de doentes e ingresados da COVID do norte portugués cara a Vigo, ou non sei se falaron de Vigo por tal, pero a máis hospitais, pois non sei era o Cunqueiro, eu tiña entendido que era o Cunqueiro. Si, eu lin, pero non sei se por poñer un ou únicamente a Vigo, non sei. Pero sí que me parece algo curioso, porque non sei até que punto estamos nós dando palmas, con casos incrementándose, con plantas enchéndose, con UCIs enchéndose. Os galos primeiro, despois los extranegros. No, é que estáme quedando un pouco así, pero é o que hai o asunto, porque non sei ata que punto, claro, despois podes facer viable os que están aquí, os que veñen de fora, porque se vas ter os que veñen do norte de Portugal aínda peor do que estarían ali,
Pois ao final resulta ser un asunto contraproducente para todos os lados. Sí, se os vas meter nun albergue de peregrinos, pois tampouco, quero dicir, non soluciona Por exemplo, se os vas a pilar e vas coller e a xuntalos todos no polideportivo de Catoira como se fosen, pois non sei, pois ao mellor esa xente de Catoira, por exemplo. tiña un nome portugués De tiña Viana do nome, Castelo, ou que sei, pero foiseme, sí, non iba a decir ese, pero por exemplo, pois claro, se os vas ter aí hacinados ao mellor no polideportivo de Catoira, pois esa xente diría, deixame aquí que teño 4 primos con 4 camas por riba de min, pero por lo menos estou ben agustiño. Non sei, eu que sei, cousiñas. Non sei. Pois, rematando tamén co tema do Besteiro este, vamos a ver, Besteiro anunciou a súa dimisión como líder do PSDG. O Besteiro este, que tamén está interesante, bueno, anunciou a súa dimisión en marzo de 2016, a pouco, ou a nada, prácticamente, porque as eleccións foron en setembro, das eleccións galegas dese ano. Claro, agora o caballero igual vaise ver desafiado por un intento de liderar o PSDG. O caballero xa dixo: aquí imos ter un espazo para a militancia e para a aportación de todos os militantes que queiran, bueno, como quedando ben. O caballero que quería era dicir, bueno, Besteiro, si te queres venir e dicir, bueno, proponer alguna lei, yo que sé, unha cosita, pero si me vienes a cuestionar el liderazgo, pues igual te vas a tomar un poquito por... Pues igual non me gusta tanto. Igual non me gusta tanto, efectivamente. Non me gusta. Bueno, tampouco é que lucubren nada sobre eso na noticia, estaban falando máis da trama urbanística, na que se supón que estaba bueno, que estaba metido. Este home foi presidente da Deputación de Lugo. Non coñezo moito a sucesión das presidencias, pero supoño, si en Lugo tamén había un cacique, que, tendo en conta que este home estuvo 2 legislaturas, que este sería o primeiro despois do cacique. Cousa que aquí ainda non houve, ainda non tuvemos un primeiro despois do cacique. Ainda non tuvemos. Quer dicir, houve un cacique continuum no tempo, a través dunha herdanza familiar, pero non houve unha sucesión cara ao pos-cacique. Pero bueno, eso é algo... Nós estamos plenamente a gusto sobre ensás no caciquismo, é unha cousa que valoramos dentro da nosa idiosincrasia. Acaba aí co cupo COVID. Totalmente. No, o cupo COVID eu xa acabei o cupo COVID, tiña cupo COVID, faltame o cupo Orensan, pero se queres... Sí, dalle. Pechamos a barallada co cupo Orensan. Vale, por veña, pues este era ciberataque. Ciberataque ao Parlamento Galego. Ciberataque tamén apetece. Tamén apetece, quero dicir, un ciberataque... Eu que entendo por ciberataque é o cuestionamento, é o ataque cibernético aos servidores, a página web do Parlamento, o sistema co que funcionan ali dentro, que non sei que será, igual simplemente Microsoft Office, non hai nada máis, quero dicir. Eu tamén caín. A verdade é que eu tamén caín nese clic, porque eu esperábame algo de milleiros e milleiros de datos roubados, pero a casualidade... De Santalices o presidente, pois eu que sei, indo de vacacións ou desnudo, espido, quizáis tamén. Ou espido, sí. Por que non? Sei, podía ser perfectamente, pero non. Podía ser. Deputados dos distintos grupos con representación no Parlamento Galego, o, bueno, PP, DG, PSDG, BNG, tamén persoal do Pazo do Hórreo recibiron nos seus correos electrónicos, como quen recibe en eu que sei, ivancitoiglesias@yahoo.es, pois que como quen recibe aí caralladas de xente. Eso é o que pasou, que decir, non hai nada máis. Non é ciberataque nada. Non é ciberataque, é un spam coñecido spam para deputados e persoal do Pazo do Hórreo que recibiron os seus correos electrónicos nos últimos días numerosos mails con contido negacionista da COVID e contra as vacinas e de rexeite, que isto supónse que é o desencadeante a nova lei de saúde que Feijóo leva meses xa utilizando como bandeira contra o goberno central de nós imos aprobar unha lei de saúde que nos dé amparo legal, non sei que, e imos levar tamén ao Congreso, creo que dicía iso tamén. Bueno, pois eso, que o Aveiro, por mor da aprobación desta lei,
Pois, bueno, hai xente que dende a súa casa eu que sei, en Teis, pois, por exemplo, colleu varios... De Teis, de Santa Comba, de Corbión, que non ten... Sí, organizáronse por Reddit, como os da bolsa de Wall Street, e dixen, bueno, vamos aquí molestar a esta xente. Resultado, unha noticia super épica en nós, algúns clics de máis para esta xente para vender publi. Clickbait, porque tamén, bueno, tamén se precisa. Tamén se precisa, interesante. Bueno, nada máis, quer decir, ata aquí podíamos chegar. Sí, ben feito nos, pola nosa parte xa activo 2 clics, Pues sí. mis dieces, ese movimento. E nada, pois pecharemos a barallada, como non, porque somos uns putos ególatras nesta nosa querida Urins. E que pasa? Pois como decía antes, que nos últimos anos veñen aumentando, podemos decir exponencialmente, as denuncias e os casos de delitos por temas ideolóxicos, por racismo e xenofobia, que por outra banda non se podía saber. Non se podía saber porque en toda Europa vemos como se está levantando pouco graciosamente, bendito, pois as dereitas, mucho facha por Europa adiante, podemos decir que mucho facha. Sí. Temos exemplos máis cercanos, pois mismo en Francia e mismo en Portugal recentemente. Sí, ou aquí É que tamén, en España, obviamente, sí, España. non na nostra España, que la sexta, é certo que moi rojos son na sexta, pero o auxe de Vox pues, teñen moitísima culpa, por exemplo, Sí, por decir algo. Efectivamente, sí. E se falamos de datos, pois aumenta o asunto, sobre todo dentro dos últimos 2-3 anos. Se falamos de cifras sobre 100.000 habitantes, pois Urins provincia, sempre de abanderados de todo o malo, como ten que ser. A peor como provincia somos que nos poñen moitos. E a veces non hai moito con que defenderse, quer decir, non hai moito con que defenderse, pero esa xente moita envexa. Sí. Eu noto moita envexa, moito rintintín. Mira, Iván, que non me está vendo, eu vou facer para que me vexe. Da igual, que tranquilo, se me apaga a tranquilo. cámara, non pasa nada. Eso, falando de datos, sobre 100.000 habitantes, Ourense sitúase á cabeza, segundo datos, por exemplo, do mesmo ano pasado. Rexístranse 5,5 infraccións na provincia ourensá por cada 100.000 habitantes, sendo a primeira que está á cabeza desa lista. Como segunda, temos A primeira a nivel galego. Sí, falando a nivel Galicia. Bueno, A segunda, con pero seguro que estamos detrás de Segovia. seguramente, porque en Segovia moi de mucho eso, cochinillo, e no que partes o cochinillo tiras o plato, pois o mellor o plato en vez de tirar o chao, tiras a cabeza ao veciño. A un negro, sí, o que pase por diante. Pois, por exemplo, si non me extrañaría. Eso, en segundo lugar, que xa hai diferencia de carallo, porque son menos de 3 infraccións por 100.000 habitantes, son 2,8. En Lugo. Polo que sexa 2,8, non, na Coruña. E Lugo, pois, o caso oposto, pois Lugo rexistra 0,9. Ningún, bueno, un Lugo moito navallazo, pero non se denuncia ninguén. Moito se fala de Martiño Alfonso, de que vive nun entorno de San Andreas, non é para tanto, quer decir. Habrá de todo, pero... E aí estamos, pois estos son cousiñas que alimentamos todos, e sobre todo que alimentan os medios, e que así nos vai. Pois mira, aquí en datos, pois xa tes que aumentan estes delitos que rodean os temas ideolóxicos, que rodean os temas racistas, xenófobos, e pois é o que ten, ao final é o que ten. Medrará máis, seguramente. Ti que crees? Medrará máis o asunto, un poquinho de facherío, sí, sempre medra un pouco máis. Como ten que ser. Quer decir, ao final... This is the way, non? This is the way. Mandaloriano. Pues a única. Sí. A única e posible vía para confraternizar, non? Claro. Ao final se busca a tranquilidade e así é. Este é o camiño real. Este é o camiño. Así que nada. Marchamos coa túa sección. Agora, se queres, marchamos o tema business. Que tema business. Cos do MBA mal estarían orgullosos de nós. Sí. Así que, pois, está sonando algo, paso, e sona a musiquiña. Pois a musiquiña da sección de Martín que ti saberás por que ou non.
Pois efectivamente, falábamos antes que toca tema business, falábamos que mira, por que non dicilo? Agora mesmo nesta pausa, nesta pequena pausa, neste vídeo que vía desde fondo, pois estábamos conversando cas nosas amigas e amigos do Patreon. Que estábamos dicindo? Non? Eso, Sí. unha cousa que dicir, que non podedes vivir sen vela. É Non podedes vivir sen vela. Son así pequenos que, anaquiños alá vos. da nosa vida que vos regalamos. Por 2 euros podedelo saber, pero se preferides vivir na ignorancia, vos alá vos. Efectivamente, tema patróns, tema business, como decía antes, os do MBA Mal estarían orgullosos de nós, pois temos que ir movendo as cacholas, non? Temos que ir facendo brainstorming, non? Como din os CEO. E que pasa? Nos nas nosas categorías, querido amigo Iván, temos que se pegatinas, que se camisolas. Sí. E que pasa? Que é o que non temos? Deseños, non temos deseños, Iván. Entón, eu que sei, podemos darlle un pouquiño a cachola e a ver que cousiñas ou que podemos sacar de xeito que sea cuco, que a xente lle guste. Sí. Que Entón, non traes sei, algo preparado? No, é simplemente tal cual, brainstorming tal cual, esta sección que é miña hoxe, abro os brazos, recíbote encantado, porque isto é un debate. E vos tamén podedes debatir con nós, que nós recollémolo todo tamén. Claro que sí, podedes coller o móvil e falarlle o móvil e dicir, sí, tedes razón, eso estaría moi ben. E poremos un non sei comentario que. fixado destes no comentarios. E nos comentarios, claro, E tedes aí efectivamente. onde dicir, e a xente de Spotify e de iVoox tamén, hai comentarios en iVoox, se non vides a YouTube en un momentiño, ou por Twitter ou por onde queirades. Ou por Twitter, sí, de guión baixo. Parola, Twitter, en Instagram, onde vos dé a puta gana. Sí, Entón, eu que sei, pasando en materia. Ajá. Tema pegatinas. Tema pegatinas porque é un tema cuco para que a xente pegue nos portátiles, nas axendas, onde lle dé a puta gana, unas farolas. Tamén. Que destrocen o mobiliario urbano pegando as nosas merdas. Vale. Por partes, pegatinas. As pegatinas poden ser de moitos xeitos. Podémolos facer en forma de rombo, en forma circular, Sí. en forma cadrada. Ti como o ves? Eu en forma circular vexo. A min gusta un Non sei circulito. A min gusta un Un circulito, circuliño, sempre se circuliño. viste ben en todos os lados. Tamén é verdade que as cadradas son máis dadas ás carpetas, non? Tamén, que dicir, bueno, hai de todo, que dicir, as carpetas ao final revestilas. Tamén, ao final, claro. Sí. Pero tú, a mí eu a dúbida que teño, tú crees que deberíamos poñer a nosa cara? Para que ande a nosa cara polo mundo adiante. Eso é o que íbamos falar. Pois igual que na camisola, pois non sei, ao final tampouco teño ningún problema de ego nin nada, non necesito que nos deseños este a miña cara. No, pero ao final o que buscamos non con sei. eso é difusión tamén, non? É que se alguén lleve a camisola ou alguén ve unha pegatina por aí, pois que diga, oye, que son estos? Que pasa? Que hai aquí? De que estamos a falar? Podémolo conseguir ca nosa puta cara, que, home, na miña opinión sería o último recurso, non sei, pero cunha frase, non? Cunha frase. Unha frasiña. Tamén estaría ben unha frase. Claro, Que estábamos falando das pegatinas, saltamos a camisola, pero bueno, isto é unha tormenta, isto é unha tormenta de ideas. Sempre se lle pode por unha é que a frase máis fraseciña. icónica que temos é a miña, que sempre fuximos dela, porque é un poquinho rabiosa, un poquinho de... Cal, a ver, como sería? que estamos aquí de de parola, porque outra cousa non sabemos facer. Quer decir, porque realmente non temos frases moi icónicas. Que aparte das que sonan na intro, que é unha intro super guai, é dicir, unha super intro, sendo sinceros. Sendo sinceros, pero non traballamos moito a iconicidade todavía. Eu creo que porque eso se traballa co tempo, e non é fácil tampouco telo. Sí. Entón, Pero bueno, tampouco que sexa unha maravilla ou que sea tremendo. Quizá tamén nós somos caer un pouco básicos. En muletillas non, básicos non, somos dinámicos. Somos dinámicos, pero igual un pouco básicos no sentido das expresións. Por exemplo, o Mario ten o así, esas caralladas, que é o tipo muletilla, que igual a ti non che gusta tanto pa nós, pero bueno, non sei. Non sei, a mí tampouco me quito o sono. Non che quita o sono. Que bueno, isto nos comentarios podedes participar, podedes decir, pois mira, eu relaciono vos moito con isto, ou con isto outro, ou escoito vos moito tal. Que ao mellor nos non nos damos conta e estamos dicindo seguido. Podemos tirar de Ourensanía de rotacirmo, o que sexa. Que antes se falaba de rotacirmo en Twitter. Podemos apropiarnos de do que sexa. Sen ningún tipo de... No. Sen ningún tipo de vergoña, sen a min suda máis. En absoluto. Expropio que faga falta.
Bueno, entón unha pegatina... Unha pegatina redondiña, non sei se con un logo tal cual ou... Sí. Eu penso que o logo, por exemplo, como temos en Instagram, eu penso que unha cosa así sinxeliña, Sí, sí, sí. ben. Sin circuliño. Ahora que tes a tableta podíamos facer unha... unha ilustración das caras así un pouco dibuixada e facer aí un algo. Tipo, non Sí. tipo Berto, porque Berto xa ten Sí. é moi chulo e xa Moi sería característico, verdad que quedolles ben, sería unha copia moi tal, pero non sei, igual Algo sempre se pode argallar. Sí. A verdade, pegatinas circulares. Gustan por circulares? Podedelos por no comentario ou simplemente nos comentarios podedes decir calata puta boca Martín, non queremos interactuar. Punto, xa está. E tamén, eu acato. E despois tema camisolas. o público manda, ao final. O público, claro, ao final estamos aquí por Tema las camisolas. gentes. Por las gentes. Tema camisolas. Que cores che gustan a ti? Porque ao final sempre se cae no branco, no negro. Tírase do branco e negro por son as máis baratas. Quer decir, se fose Porque son por as min máis serían, baratas, claro, se fose por min serían violetas. Tamén é Aí verdad está. que se as facemos violetas, quizáis apelamos á masculinidade de algunha persoa que non lle gusta moito esa cor. Quero dicir, que é o que cada vez máis a xuventude non Entón facemos ben. Optamos por esa. optamos por eso, pero claro, se optamos por eso tamén é menos cartos para o noso saco. Bueno, pero ao final os cartos van por riba dos principios e van. Por eso, se os cartos van por riba dos principios, pois entón prioricemos. Eu que sei, a mí tamén me gustaría moito suadoiros. Amigos suadoiros, pero claro, suadoiros xa salía carísimo. A verdade que os suadoiros, a verdade que un suadoiro como este, pero un poquinho máis o violeta, este un violeta máis oscuro, cun de parola, eu que sei. O caso sería unha frasiña. E que claro, o problema é non encontrar unhas frases que a xente poida dicir, hostia, pois si, esta frase eu quero levala eu de estandarte por aí adiante. Que me gusta a min porque mira, si, estou facendo publicidade de un podcast, pero é bonita. É bonita. Claro. Síntome identificado con esta vaina que imprimiron aquí mediante unha tecnoloxía de grabado de algún tipo de eu que sei. Pois sí, pero frase, verdade, xente, frase está ben. Frase... Nunha foto, non imos a chantar unha foto, a me podía ser unha foto así, non? Por exemplo, estaba ben, sin miña, na espalda, e por exemplo outra de Iván así, que pasa, non sei que, bueno, son cousas, ao final tormenta de ideas que... É que non sei se na frase deberíamos referir ao podcast, como que ser un podcast máis, quer dicir, o teu, non sei, o teu podcast, un podcast de galegos como a ti, tipo Fraga. Sí. La vida moderna mal, la vida moderna bien, quer dicir, ao final la vida claro, pero eso sería un referente español, ¿no? Que ao final temos que centrarnos un pouco. E sería facer publi a alguén que nin nos vai nin nos ven, sería un pouco... Efectivamente. Tamén podemos chamar a Maluco Bealesa para que nos dese unhas clases de Maluco marketing. Pois sí, Unhas clases de marketing e non teria problema. de que nos diga, pois, tía, nos solte 3 frases aí fantásticamente. Maluco Beleza, un tipo, pois... Un podcast en portugués, non? Un podcast en portugués, efectivamente. Efectivamente. Maluco Beleza. Pois é unha cousa que nos quita un pouco, a min polo menos quita un pouco o sono, porque non é fácil. Non é sinxelo e hai que darlle moitas voltas de Dios, porque claro... Non vale calquera merda, porque a xente di, vale, isto vai no levar teu pai Claro. e menos vou pagar eu por levar esa merda. E no caso de que o paguen porque nos queren moito, igual despois é un trapo que se utiliza para dormir. Bueno, un trapo que usan para dormir, e grazas. Que nos encantados, a min que me leven para dormir e que... Señor, mellor que me leven pola calle, pero xa... E que me leven na súa pel para dormir, a min eso apaixóname, non? Tenemos que pensarlo máis, hai que darlle unha voltiña. Participade se queredes en ideas. Tampouco fai falla que nos dedes un diseño aquí, porque senón xa estaríamos no problema de decir, claro, este home que nos dá un diseño tenemos que pagarlle, claro, porque... ou non. Non, diseño. Aquí ideiñas de carallada, a cousa que nos interesa é con que nos identificades. Aí está. Esa é a cousa. Porque se sabemos eso, podemos saber por onde tirar para facer unha camiseta chula que non sexa unha propaganda, que sexa unha camiseta que pode levar o noso logo e pode levar o que se refira a nós do que sexa, pero que un leve orgullosamente dicindo, pois sí, isto é unha mensaxe que eu sinto-me identificado,
no? Como canse comprar unha camisola de Nike ou unha camisola do Rei Centolo. E di, me gosta. Me gosta isto que estou levando aquí, pois tal. É que nos chamamos aí ao Rei Centolo para que colaboren con nos, que hai un Sí, e Rei ti Centolo. que estás aí xa dicindo, pero esta xente de que vai son deseños de camisolas para o Patreon. Pois non, porque ao mellor un día calquera facemos un sorteo. Sí. E ti, aínda que non estés no Patreon, pois ao mellor simplemente cun retweet ou co que sexa, pois ao mellor interésache. Ves, os Que será do MBA non lle funcionou moi ben, tamén o dixeron eles no podcast, non é que o diga eu. O sorteo O do sorteo. da súa, e eu creo que tamén é por eso. E aí fallaron no seu business model. non é porque a camiseta en si era chula e o diseño, porque non me a enterei. imaxe nova de MBA a min parece moi Esa é chula. super estética e super bonita. Moitas felicitações, porque está moi ben. Pero no momento de sortear a camiseta que tiña o logo seu, eu creo que non funcionou ben. Primeiro de todo, porque fixeron igual o sorteo por Instagram. Non sei como mollo funciona eles as redes, claro, tamén é verdade. Pero que dixeron eles? Eles no podcast dixeron que non participaran nin Dios, basicamente. Vale, sen máis, vale. Sí. Pensei que fixeran un análise máis No, basicamente eso. E non é en absoluto por rirme deso, sino por intentar tamén analizar e ver a nós mesmos, porque igual nos podría pasar tamén, perfectamente. Claro. Quer decir que a xente non participe un carallo por... por eso, eu creo que por eso, porque unha camiseta cun logo, pois oye, tens que quererlle moito a marca esa, ou presumir moito dela. Se é Nike, pois claro, pois ten o caché das marcas, esta carallada de que unha camiseta negra con un logo de Nike xa é hostia, e xa levan, ainda que pagues 30 euros por ela ou máis, pois nós temos que aportar un pequeno valor, e iso é o complicado. Entón, pois eso. Sí. Bueno, todo o noso apoio a MBA Mal. Eso. Por suposto. É todo o noso cariño, que no último programa tiveron sección de Ti con Gotas, non sei se vai se manter, pero a min, eu que son un ultra fan deles, pois a min gustame velos e estuveron moi ben en MBA Mal. Estuveron con Miguel Iríbar. Pensei que era galego, pero non era galego, era andaluz. Dixen, a ver, tamén galego. Claro, pois, pero dixen, bueno, hai sorpresa, pero nada. Marchamos car recomendacións. Pois sí, imos recomendar, sí. Eso. Un pouquiño de aquí. Nos comentarios, con que nos identificades? Que, si pensades en nós, que conceptos vos veñen á cabeza? Aparte da ourensanía, que eso seguro, pero queremos algo un pouco máis xeral no que o escenario galego. Algo que digades de parola, o primeiro que lle asociedes. Sí. Primeira frase, primeira idea, non sei. Bueno, podíamos por o poscaciquismo non nos gusta. Pois sí, por exemplo, Poscaciquismo, que é unha realidade que nunca vivimos, Efectivamente. pero o descoñecido non nos gusta, entón, pois, por se acaso. Pois, bueno, vamos co franquismo galego. Pois imos a recomendar, sección veña. na que impoñemos o galego da mellor forma, que é recomendando contidos para que os vexades. Imos a... Ben, pois entón eu teño que dicir unha cousa que outro día Martín recomendou unha ficción sonora, un hotel que se chama, que o... E penso, perdón que te interrumpa, No, porque di. dixen que estaba acabada, penso que vin onte ou anterdonte unhas historias del e debe estar xa maquinando outra tempada. Sí, Que pensei que non ia haber máis, pero creo que sí que... Porque vai por de feito a xente aparecerte un público interesante. Sí, que Tamén é non verdade tiña porque o nin tipo puta idea é moi coñecido. Uh-huh. Luís Franco Bastos, non? Sí. Ten 200.000 seguidores, que eu dicía, va unha persoa de Portugal, que Portugal son 10 millóns de habitantes, é unha cifra, cuidado, Sí, unha cifra interesante. Non esperaba para nada tanto de Dios. Pero Claro, sí. pois, e, bueno, ten unha ficción sonora que a min ainda me resulta un pouco complicada de seguir, sobre todo porque, claro, se non estás acostumbrado, sobre todo na ficción sonora, que te tens que enterar de todo porque non tes unha visión, non? E ti contes unha historia por lo que din os personaxes, e se non pillas algo, se o ves, podelo pillar polo contexto e polo que fan, pero se só os coitas,
tens que pillalo todo, e a min ainda a veces me costa. Pero bueno, hai que facer o oído, é o que digo sempre, se le vas escoitando os portugueses toda a vida, pois entenderías como entendo un andaluz. Eu creo que é así de fácil, pero bueno. Nada, que traes hoxe, Martín? Pois recomendar, mira, eu hoxe obviamente non lle vou abrir os ollos a ninguén. Ou non creo, vamos, porque non traio aquí algo que non coñeza nin Cristo, que vamos, non veño aquí de abanderado de abrirlle as portas. Fora rodeos, a ver, que triunfal. Que pasa, que di? Bueno, que traio, que tampouco son o maior fan, é que eu dándolle un sobrecontexto desto que é unha locura. Sí. Que non son nin que se escoite todos os días, nin Moito que che gusta o contexto, tío. E a mí encanta o contexto sobre explotar o contexto, pero vamos. O último das tanxogueiras, a min, a nivel estético, falando do vídeo, a nivel visual, e despois a nivel produción musical, a mí me parece unha puta pasada. É unha locura, sí. Así, sendo claros. Estou falando de Midas, Sí. se non o coñeces, pois podes parar un momento, deixasnos en segundo plano, Sí. non peches, deixanos en segundo plano, pois xente que son feo, home, que non os faz. vas a YouTube, se queres ver o vídeo, buscas Midas das tanxugueiras, e os non Spotify, como che dé a gana. O primordial é que non nos quites a nós, deixanos aí. Sí. E disfruta desta maravilla, porque a verdade a min encántame. É certo que ao mellor non é tal cual o que veñen facendo, ao mellor o seu folclore derenlle unha outra volta. Sí. Sona como máis actual, podemos decir. Sí. De xeito lía por aí que non sei a quen lle parecía mal o feito de que en algunhas partes incluísen o autotune. A min a verdade, esa idea que ten a xente de que a autotune pois automáticamente collo e vai po saco ou po armario das cousas que son unha merda ou son malas, pois non, amigo, non é así. Sobre todo cando, vamos a ver, perdoa que che diga. Autotune ou corrección de tonal en maior ou menor medida leva todo o mundo. Quer decir, toda persoa que tú escoites grabada nun disco, partindo deso, en Spotify, todo o mundo, bueno, a menos que escoites un grupo indie de non sei onde, pero a maioría da xente está na industria. Pois corrección tonal teñen todos e todas, vale, o autotune en sí é un recurso estético, non é un recurso de que te faga nese momento, ademais é que non é toda a canción, no momento canta unha delas sí, son momentos puntuais. É un momento puntual e está clarísimo que o pon como referencia á música actual. Bueno, a ver, se xa utilizou Cher no seu momento cantando Cher como cantaba e tal e cual. Vamos a ver, o autotune se se utiliza, quer decir, hai xente que sí que corrixe con el, pero bueno, eu que sei. E obviamente hai que saber utilizalo, porque sí, tú podes usar que usalo en partes que quedan mal ou configuralo mal, pero abran a cabeza. Claro. Fagan o favor, dende de parola, solicitamos que abran vostedes a cabeza, porque instamos. Porque é un temón. Sí, está moi ben, a verdade que sí. A nivel, que ademais colabora, se non me parece, se non estou moi equivocado, Fer dos Berto, penso que na produción musical colabora el tamén. Non sei, é verdade. Sí, creo que sí. Bueno, vamos, vale, fora de contexto, bomba, a nivel visual, xa tal. Está, con 34 minutos, Pero espera, que é verdad, que me falta unha cousa, é, dende aquí, un shout-out, como din os modernos, un shout-out a xente que fai contidos para redes da TVG. Sí. Como estamos falando, pois que recentemente os vídeos en menos dun minuto, por exemplo, o vídeo selfie e demais contidos que fan rapazas e rapaces, que a verdade, vou deixar o vídeo selfie, son Gabri Fuentes, Esther Estevez, son Alba Mancebo, creo que tamén están en temas redes tamén. Sí, que mirou. As que non coñezo, que non lles poño o nome ahora mesmo. E creo que o que dirixe eso é o... Iván Fala llevo aplaudo, porque esa chavalada fai un bo traballo. Sí. No, esa chavalada fai un bo traballo, hai que recoñecelo. Moi ben. Verdad. Que gustaba me recoñecelo, e xa me calou a puta boca. E é totalmente necesario, porque senón quedámonos totalmente atrás. E o éxito que están tendo esas cousas en TikTok, os vídeos en un minuto ainda acaban de entrar en TikTok a ver como funcionan, pero
O sea, digo, está funcionando dunha maneira tremenda en TikTok, é unha locura. Bueno, e acabo eu que xo levamos xa un tempiño esta canle de Twitch que naceu estes días, onte ou antronte, que é Xeración Boss, que supónse que vai ser unha canle de debate, que eu xa viña tempo pensando que falla falta. E se me queren para debatir, ainda que eu non son nada, porque son un graduado en comunicación audiovisual, que decir, os demais son politólogos ou economistas ou tal igual, pero espero que vayan mellorando, porque, bueno, está claro que o comezo fixeron co StreamYard, se non me equivoco, bueno, pois como se pode, pero eu creo que se lle dedican tempo pode ter bo potencial, e xa solo onte congregou a 100 persoas no inicio. Quer dizer, despois, cando se viron os problemas técnicos, pues a xente cánsase e chega un momento que aburre, pero si eso, mira como estaba a xente debecendo por unha cousa así, que xa chegou ao récord que tiñan hai pouco de Orgullo Galego, que fora o récord do Twitch galego. Entón, mira tú. Potencial hai. Eso está claro. Pois aí estamos. Listo, Martín, xa levamos moito tempo, marchamos de aquí, que isto xa falamos demais, xa somos aquí dous señores falando demais. Veña. Dous señores falando demais. Pois nada, ata a semana que ven, as redes, como son as redes. Sí, de guión baixo parola en todo onde nos podes encontrar. En Twitter, TikTok, tal e cual. E nada, despachamos. A música xa debería estar sonando. O vendeiro de parola que... é o de parola especial de Entroido, non? Se non me equivoco. Ollo. Somos ourensáns, eso non só dimos eso, algo faremos. Algo faremos. Ata o vindeiro de parola, amigos, amigas. Coídense. Ata o viño.